A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Sabedes, como, porque sois xa asiduos a este noso podcast, que estamos como nas portas dun oráculo que predice o futuro. Sei que adoitamos falar sobre as peregrinas que chegan ata este oráculo normalmente como se chegasen sempre aquí a pé. Mais o certo é que vivimos nunha especie de limbo temporal no que está acontecendo todo ao mesmo tempo, o pasado, o presente e o futuro. E entón, na realidade, a maior parte das peregrinas chegan a través de medios de transporte, verdadeiramente en terras moi afastadas, pero medios de transporte moi diversos. Hai quen chega camiñando, efectivamente, pero tamén hai quen chega en bicicleta, en Uber, en avión, en tren, en barco e en todos os medios de transporte que vos podades imaginar. Traía este tema a colación porque, por circunstancias puramente persoais, nos últimos meses viaxei moito máis do que adoito. A min gustame viaxar, pero non o fago con tanta asiduidade como neste tempo. E entón, en pouco espazo de tempo, vivín varias viaxes longas feitas efectivamente en diferentes medios de transporte. E vivín eso, en pouco espazo de tempo, pois longa viaxe camiñando, longa viaxe en bicicleta, bastantes horas no tren, tamén unha viaxe longa de avión. O interesante desta pequena experiencia persoal é que non é tanto un descubrimento, senón unha reafirmación que a viaxe per se, o estar no medio de transporte, activa, ou creo que activa a todas as persoas, a mí en concreto actívame, a parte do cerebro e que vexo moi asociada coa creación de ideas propias ou de discurso, non? É moi habitual para min estar, pois eso, eu só conducindo durante varias horas e que se me ocurra algunha idea interesante ou empezo a ter unha conversa comigo mesmo sobre algún tema que me preocupa, non? É unha maneira de alcanzar ideas que xa tes, pero que te fomenta estar precisamente en algo que se move, non? Dicía o Jorge Drexler nunha canción moi bonita que estamos vivos porque estamos en movimiento, unha canción que reivindica un pouco a natureza esencialmente migratoria da especie humana, e eu creo que sí que é certo, non? Que hai unha parte da natureza humana que ten que ver con este movimento, e neste movimento é onde alcanzamos as nosas mellores ideas ou resolvemos de maneiras máis interesantes os problemas que podemos ter. A parte desta cousa, que pode ser un pouco perogrullada, o que a mí me parece, reflexionaba nesta pequena experiencia persoal en que creo que hai un elemento material que distorsiona un pouco toda a experiencia e que non se me ocurrían as mesmas cousas, nin pensaba da mesma maneira nos diferentes medios de transporte. Sobre isto ten un poemario Xavier Cid que se chama As bicis, no que reflexiona en xeral sobre a experiencia de andar montado en bici, e é verdade que non se me ocurren as mesmas ideas en bici que indo en coche. E penso que non está moi explorada esta idea sobre como as circunstancias materiais dos medios de transporte, que eu creo que están moi asociadas á creatividade, cambian o zeitgeist, non? A mentalidade popular de cada momento. E simplemente por pensar que quizáis no futuro novos medios de comunicación, novos medios de transporte crearán tamén nova arte que aínda non somos capaces de imaginar, non? Quen sabe como será a literatura galega da época do bono gratuito do tren. Ben, para acompañarme neste tigre de medio de transporte a locomoción máxima, teño comigo as mellores compañeiras. Por un lado está aquí comigo Ánxela Lema, que ten moitísimo mellor audio que a última vez que estivo neste noso oráculo. Que tal, Ánxela? Oli, moi ben, soando mellor. Eso. Farda, canta un pouco ou algo, non? Saludos desde el norte. Joder, vaya cobardía, non se atreveu a nada, Non, nada. Ti tamén escribes poesías montada en coche ou non? Pois estaba te escoitando de conectar moitísimo ca época salpica da carreira, que ti sabes ben que sempre tienes que coller un bus Oleiros Coruña Filoloxía, e foi unha época na que escribín moitísimo nos autobuses, moitísimo. Isto tiño falado moito tamén con meu irmán, é certo que algo pasa nos buses, o sea, sexan urbanos, nos trens, nos avións,
Estaba pensando no poemario que ten María Reimóndez, que é Galicia en bus, xustamente, Certo, que sí. tamén é moi chulo. Sí, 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 sí. É certo, parece moi chulísima a reflexión que fixeches de se existirán novos tipos de arte ou como poderá afectar a literatura nas transformacións, as evolucións que vayamos vivindo nos medios de transporte. Eu agora móvome moito máis e en coche non son tan creativo, a verdade. Cachis, estate truncando a red viaria galega, Ángela. Total, total. Todo isto culpa da... Sí, sí, totalmente. Claro, toda a poesía cochista de Galicia. Anda por aquí outro promotor da cultura cochista, como é o Rubén. Que tal, Rubén? Aloha, Ohana. A ver, ti tes o teu último conto precisamente sobre a cultura cochista, que non te escapas. Sí, sí, debe ser o conto que escribí que máis xente lío, pero aí está. Xusto se me ocurrió, pois, conducindo. Ves? Que, A joder. altura de Guitiriz, pode ser, na 6. Verdadeiramente era a 6, Sí. Non hai nada de... Sí. Non hai nada de trampa literaria no conto. No, o sea, a historia foi que fora a ver uns amigos a Vilalba, e a volta, a amiga que viña comigo, pois, quedou dormindo, entón, pois, tiña unha hora de coche, eu só, no medio da noite da provincia de Lugo. E no momento no que aparece o cambio de provincia, dixen, joder, isto é como pasar unha fronteira a outro sitio. A partir de aí, despois, é unha cabeza a canción de Ghost Riders in the Sky, de Johnny Cash, e a partir de aí, pois, un facendo el que pasaría así. Bueno, o making of acabamos de facer nun momento do conto, Para que, se non vos gusta como se fai a salchicha, non veñades o tigre. E por último, tamén anda por aquí escondido o Philip Webb, que non sei cal é o seu medio de transporte favorito, a ver se nos ilumina. O meu transporte favorito é o avión. Eu só escribo nos avións. Entón, é bastante caro escribir. Se quero escribir algo para que cheira papá, mínimo 600 euros. E é difícil a vida así. Creo que escribo ben se estou no avión. Creo que é a altura. Creo que é a falta de presión no aire que fai que o cerebro vaya máis rápido, máis lento, e saen xoias. Pero só no aire. E non probaches outros medios aéreos? Escribir montado en globo ou algo así? No, sí, pero perdín polo vento, perdín todos os folios. E nun helicóptero, pois nunca, aínda non foi o Callejas ao pueblo de Silvia, así que nunca montei a helicóptero. O helicóptero parece que se presta máis ao ensaio. Por iso darlle voltas ás cousas. Hombre, gústame do globo porque me imagino a novela perdida de Philip que ten pues, un señor en Turquía, sabes, que lle caeron un montón de folios en riba ou algo así. Pois é posible, se hai algún galego por Turquía, pois que ande un pouco pola zona de Izmir, a ver se atope algún folio aí escrito en galego. O folio escrito en galego, probablemente. Sí, bueno, dun ou dous, se os atopa, pois que mos mande, por favor. Que mos mande. Que non se lucre, vale. Que non se lucre. Non poderei completar o relato mentres non suba noutro globo, evidentemente, pero... Bueno, o globo de Betanzos, ao final, é unha crónica escrita sobre un medio de transporte. Como? O sea, o globo de Betanzos, todo pola volta, ten dibuixada a crónica do ano. Entón, técnicamente é un texto escrito sobre un medio de transporte. Joder, chaval. O meta, comentario. Se nos escapa, non podemos parar de crear. Un saludo para Betanzos. Como sempre, sei que estades todas desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta. Perdón, é que eu estes días estou buscando calquera pretexto para cantar a miña nova canción favorita. Sí, efectivamente, estou desexoso, estou moi contento de estar aquí, porque estaba en casa e dixen, levo moito tempo sen estar no Tigre, e logo escribí, bueno, facemos Tigre. Eu cantei, fun correndo a Silvia e cantei, ¿quién le dio mi número al tigre? ¿Por qué? Porque me está llamando. E logo viñen correndo aquí. E nada.
Quería cantar a canción. Pero é unha canción que te inventaches ti? No, é do combo dominicano. Ah, en serio? Sí, pero unha canción real é alcohol, non Claro. o tigre. No, pero eu considero que é unha homenaxe que nos fixo o combo dominicano. O sea, non somos nada humildes. Sabían o que É eu unha iba a homenaxe. facer coa canción. Claro. Ben, estaba dicindo que necesitamos a pregunta para echar a orde cando fui vilmente interrumpido. Pero xa que, bueno, estamos aquí no Tigre, hoxe a pregunta ten que ver con animais. E unha pregunta que, ante as múltiples acusacións de que falseo a realidade da pregunta, hoxe unha pregunta puramente taxativa, sen nada de opinión, que nos vai dar unha orde na que eu non teño nada de incidencia. E a pregunta é super sinxela. E vamos ir dun en un, porque é super sinxela e taxativa. Rubén, cal é o teu animal favorito? Buah. Pois últimamente o mascat. Diría que o mascat é o meu imperio romano nos últimos meses. Pero queres explicar un pouco por qué ou queres deixalo completamente? No, porque co tema das borrascas, pois veñen a terra escapando os temporales. Entón, cando ves na playa, dis, ui, hai temporal no mar. Entón, sinto como moi chamán, dicindo, vai vir mal tempo. Vale. Ben, parece unha anécdota razonable. Ángela, cal é o teu animal favorito? Últimamente estou moi a tope coas nutrias. Ui, as noitrias. As lontras, Sí, porque hai un millón de vídeos en Instagram moi riquillos de como dorme, como se colle na manciña e todo, morro de amor. É verdade que, joder, vin un documental que parece moi bonitiño, de que se collen a man porque se quedan dormidas e para non separarse, non? Ou algo así. Sí, que morro de amor. Non sabedes o lado escuro das nutrias, verdad? No, porque Ángela, silencia un pouco a conversa se non queres perder esta... Porque creo que se ven o mítico cousa super turbia da natura. Non o vou contar hoxe. non quero saber. Pero buscad en Google nutrias foca. Nutrias FOC, física ou química? Foca. Ah, vale. Philip, cal é o teu animal favorito? Tamén o oso é un animal moi bonito, fofiño, perigoso, e ademais cando se pon de pé coas patas de atrás, pois parece unha persoa disfrazada de oso. Vale, estaba buscando o oso, non? Claro, isto... Algún oso en particular ou... Porque hai diferencia de efectos da pregunta, Algún oso en particular ou... Supoño que o grizzly, o marrón ese que vive en Canadá e de vez en cando come xente. Vale. O máis perigoso de todos os osos. O máis perigoso é o polar. Porque É ni verdade. siquiera o ves, porque hai neve e é branco. Non o ves. E de repente, morres. Ni sequera o ves. Home, non sei, Vale que está camuflado, pero supoño que o sintes, non, Vir? Un pouco. Sí, se non tes cascos. Vale. Pois eu, o meu animal como favorito cando era pequeno sempre dicía o lobo, pero cos anos sinto que dicir que o teu animal favorito é o lobo di cousas sobre ti mesmo coas que hoxe en día non me sinto cómodo, sabes? Porque parece como... É o equivalente de que a túa película favorita sexa o Club de la Lucha ou algo deso, sabes? Como... Sí, es más hetero esa respuesta. En plan, qué pereza, Dios mío. Verdade. Entón, sí que me gustan moito os lobos, pero non me gusta pensar que son o meu animal favorito. Eu creo que podes dicer o lobo, porque o lobo o rescatou Shakira. Agora igual outra vez, porque é unha loba como ela, non é para tipos como a min, por exemplo. Joder, iba a decir outra cosa, pero... A loba, sí, mira, vou dicir a loba, chico. Vou dicir a loba, que é como o mínimo de distanciamento da heterosexualidade para que Ángela sinta que a miña resposta é razonable, non? En vez de dicir o lobo, vou dicir a loba. Se comentas con Shakira, te lo compro. Pois nada, quédome coa loba. E nunca saberedes a outra cousa que iba a decir. A cucara. Vale, a loba. Vale, pois, como dixen, hoxe non teño ninguna interferencia na pregunta. E como neste programa noso somos extremadamente fans de Foro Alturas,
a orde vai estar terminada pola altura dos animais que É acabamos que de voy a dicir. dir. E mentras... un tema zoolóxico, un tema taxonómico. Non inflúe nesta cousa. Entón, o máis grande, con moita diferencia, é o oso. A máis, Philip dixo literalmente o segundo oso máis grande que hai, que é o grizzly, só por detrás do oso polar. Despois estaría a loba. Iba a decir un animal moi pequeno, pero me obligaches a decir a loba. Entón, quedo de segundo. Tamén é verdade que a loba está máis cerca de ti que o oso, pois pode parecer máis alto. Que? No, a altura é unha medida absoluta, Philip. Bueno, esa é a túa opinión. Pero é fascinante porque dixo Rubén o mascato e Ángela a lontra, e a priori eu pensaría que a lontra é moito máis grande que o mascato, pero non, son prácticamente igual de altos. Son moi parecidos, teñen unha envergadura moi parecida. Un mascato é un Non vos resulta bichazo. sorprendente. Sí. Entre 87 e 100 centímetros de altura, Mide mesmo que un neno pequeno, joder. Unha cousa moito máis grande do que eu pensaba. E a lontra, pois tamén, non sei. Ángela imaginaba a máis pequena, a lontra ou máis grande. Máis pequena, en realidade. Sí? Sí. Estás proxectando mazo, con este animal, pequeniño, cuquiño. Sí. Sí. Así que nada, por unha cuestión puramente obxectiva, a primeira sección de hoxe vai para o Philip, así que túa é a palabra, Philip. De que nos vas a falar hoxe? Pois está moi ben que ti falases de viaxes ao principio, porque vos vou contar unha viaxe á India para encontrarnos a nós mesmos. Este son é como un fragmento de música moi xenérica con citar. Para que saibamos que a miña sección sobre unha viaxe a India para encontrarnos a nós mesmos é moi exótica, é misteriosa e orientalista. E vou empezar parafraseando un poeta que escoitei recitar, non lembro o seu nome, pero recitou nun festival cristián no hipódromo de Cheltenham no 2011, así que sabedes que isto realmente pasou. Recitou... Bueno, si podedes facer eso de vez en cando ao longo da... Sí, non te preocupes. Desde edición aseguro que vamos a meter citar en un montón de sitios nesta sección. Pois, este poeta compuxera un poema sobre unha viaxe que fixo á India. E empezou a explicar o porqué o compuxo, dicindo que el, de estudante, pois viaxou a India para encontrarse a si mesmo. Pero o que realmente encontrou era a outros rapaces brancos de clase media como el, buscándose a si mesmo. E eu personalmente nunca viaxei a India para encontrarme a mí mesmo, polo cal entendo que eu ando pola India en algún lado e terei que ir buscarme en algún momento. Pero ainda non me busquei. Pero os europeos levamos moito tempo viaxando a India para encontrarnos a nós mesmos. E vou falar sobre un pioneiro, bueno, non digo un pioneiro, pero un escritor temperán que escreveu sobre unha viaxe na India para encontrarse a si mesmo na década de 1860. Trátase dun libro que conta unha viaxe dende Calcuta a cidade de Simla, que era a capital de veraneo do Imperio Británico na India, na Himalaya. Simla, como dis que se chama a cidade? Simla. Ah, que guai. É un libro que se titula From Calcutta to the Snowy Range, de Calcuta a Cordilleira Nevada, dun enxeñeiro inglés que viveu moitos anos na India, que se chamaba Frederick Wyman, que podería ser Federico Home, por qué? Ou Federico Porco Home. E eu opto por Porco Home porque, como veremos máis adiante, Porco Home era un mar. E este libro
é un exemplo dun xénero de relatos de viaxes que creceu moito nesta época, dende finais do século XVIII. Foi o momento do auxe dos grandes imperios europeos e tamén do auxe dunha clase media con diñeiro, con tempo de ocio no contexto da Revolución Industrial, que podía permitirse viaxar e ademais interesarse por estes países que constituían as colonias dos seus propios países. E, efectivamente, este tipo de relatos de viaxes pois servían para producir imaxes de como era o resto do planeta para un lector europeo. Efectivamente, Porco Home, na introducción do seu libro, di: todo o mundo xa está tan familiarizado cos particulares dunha viaxe dende Londres a calquera sitio que debería ser improbable que alguén me faga moito caso. Pero eu, de algún xeito, afasto a competencia comezando a miña viaxe onde moitos autores se despiden, a unha distancia de varios miles de kilómetros da casa en Calcuta. Joder, está guai, é refrescante de catarse de que todo o mundo está rayado con ser un chapas durante toda a historia da humanidade. É dicir, pensarías, no século XVIII, xusto o comezo da literatura de viaxes, e o tipo, isto estaba xa trilladísimo, menuda rayada, bueno, non vos quero molestar con cousas que xa lichedes, sabes? Pois, sí, mola moito efectivamente, eso. vemos xa nesta época bastante temperá. Creo que a viaxe a realizou en 1864 ou 65. Vemos que as viaxes empezaron a popularizarse moito entre a xente que podía permitírselo, e efectivamente o tema era bastante tratado xa. E neste senso, pois o que eu vou facer é utilizar este libro para buscar uns paralelos bastante superficiais entre o embrión da industria turística que existía no século XIX e a industria masificada que coñecemos hoxe en día. É algo que vou facer sen ningún rigor científico, pero, bueno, vou facer algo que se critica moito nos podcasts, que é falar un pouco do que fixen esta semana. É dicir, esta contribución, o Tigre, podería ser igualmente sobre o folleto do Lidl, se eu tivera lido. Pero como este libro, pois este libro. E é verdad que podedes pensar, pero Philip, ti non és experto na historia da India. Pero sí que o son. Porque eu lín 2 artigos académicos sobre Calcuta durante a colonia británica. Escoitei un podcast sobre os ingleses na India e lín un libro de relatos de Kipling. Así que eu diría que no meu barrio, polo menos, son o maior experto na historia da India que hai. Ademais, non eres indio, técnicamente. A túa avoa non era india. Técnicamente, a miña tatarabuela era india polo cal. Cando eu digo que podo viaxar a India para encontrarse a min mesmo, literalmente eu creo que hai versións de min con pelo marrón por aí e teño que encontralos para logo falar por WhatsApp unha vez cada 2 anos. Despois hai un señor na India facendo unha tese doutoral sobre a emigración galega dende a India ata o barco Valdeorras, sabes? Moi posiblemente. Está ben. Sí. O tema da masificación é un dos grandes males do turismo actual. Pero vemos que este problema empezou a ser queixa común no século XIX. Cando está na cidade de Agra, onde, por certo, naceu a miña tatarabuela, así que teria que empezar a miña busca de min mesmo ali, pois Porco Home, Wyman visita o Taj Mahal, que segue sendo a máxima atracción turística que hai na India. E daquela era posible hospedarse nunha das porterías do recinto do Taj Mahal. E Wyman, quen se maravilla ante este monumento, como fan moitas persoas hoxe en día, di que hospedarse ali dá a oportunidade de estudar a fondo as belezas inescotables do lugar. Pero a continuación di que é moi cuestionable até que punto a profanación do recinto para prazer barullento e festas de picnic sexa justificable.
Este lugar segue sendo o fogar dos defuntos e debería, creo eu, ser obxecto dun maior grau de respecto que o que semellamos dispostos a concederlle. É difícil imaginar cales poden ser os sentimentos que a nosa actitude cara ao monumento debe suscitar no seo do musulmán devoto. A ver, eso é un choque cultural. Porque eu teño feito botellón en cementerios e non pasa nada. Pero non eres un musulmán devoto. Claro. Eres un bebedeiro devoto. Eu que levo uns meses vivindo en Compostela é fascinante os sitios tan extremadamente raros onde a xente fai picnics aquí, O sea, hai un montón de... en particular os portugueses, non sei por qué, gústelles moito facer picnics cando veñen a Santiago de turismo e fan picnics en sitios rarísimos, en plan, na parte de arriba de Bonaval, en plan, que non é un parque nin nada, sabes? Xa non é moi claro porque estas, non sei, en rotondas, sabes? Non sei, cosas así raras. No, que un amigo outro día contábame que un día, de Farrado, de Fes, o coche, foron ata un dos cemiterios que hai por aquí e foron a cantar cantos o cemiterio, en plan botellón. Eu estaba escutando eso e cagábame encima, porque, o sea, moitísimo respeto con todo isto. Sí, cagábame moitísimo. Joder, daríache medo. Sí, moitísimo, son cagadas. Vamos, non sei, depende do cemiterio. No, hai que respetar esas cousas. Ahora é moitísimo medo. Non hai que remexer no máis alá. Pero non vas a remexer, simplemente estás ali tomándote un copazo. No, por favor. Estás celebrando a vida cos mortos. Poder darse algo de que falar aos mortos tamén. Claro, hai que pensar, se non vai ninguén é aburridísimo. O día seguinte comentan entre eles, joder, vai a larada levado de... Se xa, vos sodes a típica persoa de sempre que paso por hospital este vello que hai ao final do Pombal en Compostela, como que nos preguntamos por cantos cartos pasaríamos aí a noite. En serio, pregúntaste iso? Sí. Pero creo que non pasaría que nada. Non me atrevería ni de broma. Os portugueses tomando un picnic, terías compañía. Moitísimo medo, moitísimo. Vale. Entón, Ángela non faría un picnic no Taj Mahal, pero por medo, porque no fondo é unha tumba. Bueno, que ten que facer un picnic no Taj Mahal podendo facelo con todos os peregrinos en Compostela no Obradoiro. Por favor. Eco. O divertido que é. Bueno, que técnicamente tamén é unha tumba. Boom! Pois eu penso, entón, que Ángela faría como fixo Wyman, que non hospedarse no Taj Mahal. Wyman, cansado de tanto turisteo, volveu ao seu hotel para descansar. E fixo outra cousa que podemos recoñecer hoxe en día como turistas, que é comprar agasallos. E refírome a produtos que se fan para turistas, que non se producirían, ou polo menos non se producirían na mesma cantidade se non existise a industria do turismo. Como, por exemplo, ocorreu coa artesanía do acibeche en Santiago dende a Idade Media, ou como hoxe en día podes entrar nunha tenda de agasallos en Santiago e comprar unha figura en plástico dunha bailarina de flamenco feita en China. Que non... Está feita pa xente de conxo esa bailarina, non sei por que te refires a que te refires. Así que entra no hotel de Wyman un grupo de comerciantes locais para vender agasallos feitos en xabón de pedra de xabón ou mármore que encantan o Wyman. Hai cestas, hai floreiros, bandexas, unha cousa que nos resulta familiar hoxe en día, pequenas estatuas do Taj Mahal e outros monumentos, tamén obxectos como abrecartas, pisapapéis, miniaturas de tumbas, etc. E agora chegamos a un dos meus detalles predilectos neste libro. E resulta que Wyman era masón. E como sabemos, no século XVIII e XIX, a masonería era realmente moito máis importante do que hoxe en día. Moitísimos intelectuais moi sinalados, revolucionarios, políticos, eran masóns. José Martí era masón, George Washington, Simón Bolívar eran masóns. En España figuras tan relevantes como Sagasta eran masóns. Wyman tamén o era. Entón, el
estando na India, sendo masón, poderíamos pensar o mellor que lle daría acceso o mellor ao palacio dun Maharaja ou algún templo con coñecementos escuros. Pero non. Cando Wyman está no seu hotel, un irmán masón, a expresión que usa é descúbrese, di, eu son masón e podo axudarche. Por qué? Porque Wyman está regateando para comprar unha estatua do Taj Mahal e parece de tanta calidade que está ofrecendo incluso case a metade do prezo que o comerciante inicialmente pide. E o seu irmán masón descúbrese e di, non, eso non vale tanto, e consigue a estatua por un prezo máis baixo. E esos son os beneficios que lle dá a masonería na India. Conseguir ganar Como a mercado. todo. E Se te fa... él escribe como conclusión: se ti es irmán da corbata mística, cando viaxas, descúbrete sempre e podes ter a sorte de asegurarte a axuda dun amigo como tiven eu. Repito, para aforrar un pouco de diñeiro comprando unha estatua do Taj Mahal. Pero que hai, tío, eu a semana o mes pasado fíxeme do Club Carrefour e agora fanme descontos en varias das compras que fa. Se viaxas a India e queres comprar uns agasallos, se ves outro que ten pintas de español, descúbrete. Di eu Club Carrefour, Ti tamén eres do Club Carrefour, fas un símbolo raro así, unha cousa extraña, e igual pues aforras 5 euros, sabes? Bueno, Eso vos. que te levas. Creo recordar que o feito de ser masón e axuda máis adiante, penso que para conseguir un ferry para cruzar un río. Que tamén, Sabes, bueno, tío? que tamén está moi ben. Compras exclusivas, reservas prioritarias, que... Chico. Así que, bueno, a min eu agora quero ser masón para cando vai a India. O seguinte elemento da industria turística que quero mencionar é parecidos agasallos aos produtos que só existen polo turismo, pois xente que vive no turismo no sentido de cumprir un servizo ou facer algún tipo de fazaña a cambio de diñeiro que non existiría como tal se non fora pola existencia do turismo. Por exemplo, cando fun a Marrakech con meu irmán, como imagino que lle pasa a moita xente, saímos do noso hotel pola mañá, asomámonos á praza de Jemaa el-Fna e un par de señores de repente nos tiraron monos encima e sacaronnos fotos e como, que guai os monos, e logo, claro, tens que pagar polo servizo de tirarche monos que acaban de facerche. Pois ese tipo de cousas. Despois de estar en Agra, Wyman viaxou a Delhi. Fala bastante dos monumentos na cidade de Delhi. Creo que tamén fai máis compras no Chaudhry Chowk, que sería a calle real de Delhi, que para xente que non vive, pouco afortunados que non viven na Coruña, a calle real como príncipe de A Coruña. Vinche rápido aí, calle real de Vigo. E se non vives na Coruña ou Vigo, pois non sei, jódete. Ángela síntese atacada agora mesmo. Bueno, cerca de Delhi hai un minarete que se chama Minarete de Qutb, que é do século XII e mide 70 metros. É moi guai. Segue existindo, no seu momento creo que era o minarete máis alto do mundo, o segundo minarete máis alto do mundo, e ao lado hai uns pozos. E cando Wyman chega ali cun grupo de turistas europeos, pois hai un grupo de rapaces que se lanzan á auga, fan unhas piruetas e logo piden diñeiro. E que estes rapaces deben adestrarse moito para lanzarse á auga tamén, pero parece que non fan outra cousa e viven folgadamente grazas aos xenerosos agasallos que reciben a cambio. Iso pasa en Porto, non vos pasa que sempre hai un rapaciño tirándose da ponte, dali de Porto, no río? Sí, sempre hai 50.000 millóns de guiris mirando para os rapaciños que se tiran desde a ponte ao río. Riquísimo. Sí, eu vi nos... Hostia. Sí.
Pois mira, será algo Pero parecido. se non pasa a jorra para cobrar, non? Eu diría que sí, que sí, Ostra. A mí pasoume algo parecido en Burdeos este verán, pero non saltaban ao río, senón que facían como... De repente aparecía un grupo de brasileiros que falaban francés claramente sendo brasileiros e empezaban a facer piruetas loquísimas no medio dunha praza e marchaban correndo, o sea, pasaban a gorra case correndo para a seguinte plaza, unha cousa como moi extrema, moi animada, mola un montón, a verdade. Pero entendo que están, sabes, que é un pouco este equivalente de só están para ti, non é nada que aconteza se ti non estás ali expresamente. Exactamente. Tamén dades moi bons exemplos actuais do que eu estaba dicindo. Gracias, profe. Pobre Un 10. Sí, hai que facer costume de que Filip acabe as seccións puntuando os demais, en plan. Bueno, aspecto do turismo tanto actual como o existente naquela época é o feito de que nos lugares turísticos os prezos suben de xeito desmesurado. Falando especificamente de Simla, a capital de veraneo dos ingleses na India, pois Wyman queixase dos prezos. E aquí temos outro detalle que me encanta, porque di que para que o inglés poida entender os prezos, pois que lle vai dar uns exemplos. E logo dá uns exemplos en moeda india que un inglés en Inglaterra non tería como entender. Di, tenreira, 2 ou 3 rupís o lombo, carneiro, 12 anas o cuarto, ovos, 4 pice por ovo, se contratas a un home para levarchos a casa. Claro, todo carísimo, supoño, segundo É que é carísimo, carísimo. Inaceptable, vamos. E cantos pice, e cal vale máis? Home, moeda gorda debe ser a rupia, ata aí chego. Porque das tres cousas a cara, claro. Os que xogamos a Zelda... Non fala da invasión. Hoxe Simla tamén estará invadido por madrileños, non? Por madrileños que van a joder todo o cotarro, como está pasando aquí, non? E entendo que tamén se queixan de que todo está carísimo, que tamén é unha cousa moi de madrileño. Hombre, pero temos que estar moi agradecidas, porque gracias a ellos Galicia sale adelante. Claro, joder. O único que temos que dar como tributo é que eles comen o mellor marisco e xa está. Claro, Pouco me parece. Creo que de feito hai unha palabra en hindi que usan para os madrileños que fode chinch mahal. Borra o chiste, borra o... Durísimo, durísimo. É a túa solución para todo, hoxe, joder. Sí. En Simla pasaba tamén o que pasa en... Non contratamos a Shania Twain hoxe, pois... Pica. En Simla pasa tamén, nós temos un amigo, Guillermo Maiseu, que estaba super cabreado porque cando comezaba, bueno, estou falando de anos atrás, agora Compostela é insoportable todo o ano, pero tiña comprobado como reducían a cantidade de pinchos gratis que poñían nos bares de Compostela ou como directamente se eliminaban cando subía o pico de turismo en Compostela. En serio? Sí. Oh! Sí. Ostras, me acaba de dar un poquito de depresión só esta idea, a verdade. Pois agora vou ir terminando, vou falar de outra cousa que segue presente hoxe en día, que vai ser o aspecto deste libro que, bueno, Guillermo probablemente leva tempo esperando, porque é o primeiro aspecto do libro que comentei cando che dixen que estaba lendo este libro. Evidentemente, un libro escrito por un inglés na India no século XIX vai conlevar certas actitudes colonialistas. Evidentemente, hoxe en día, por exemplo, nos blogs de viaxes, segue plasmándose a actitude colonialista en moitas diferentes formas. Por exemplo, xente que viaxa a, non sei, a Camboya ou Tailandia e tratan estes lugares como se foron lugares místicos e a xente tivera algún tipo de bondade ou misticismo inherente, ese tipo de cousas, pero por así decirlo, o colonialismo non é o adrede, que tampouco é que sexa mellor por ese motivo, pero bueno, hoxe en día digamos que non é intencionado
o imperialismo. Non o sei, Santo André de Teixido deben ser todos meigos un pouco, creo eu. A meu tiraríamos É rollo que- muchísimo. É que Digamos que en xeral, hoxe en día, se alguén amosa actitudes colonialistas, normalmente non é adrede. Pero Bueno. no século XIX sí. non estou nada de acordo con esta afirmación. No, eu creo que temos aquí un problema de escala. Non estamos de acordo coa afirmación de Philip, pero dame a sensación de que Philip agora mesmo vai citar unha barbaridade tal que vamos a estar de acordo, sabes? É como, efectivamente, a xente non é absolutamente Pero nazi. creo que é interesante falar deso. Eu reférome digamos, o estudante viaxa a Tailandia, escribe o seu blog para os seus amigos e tal, e amosa actitudes colonialistas. Se dis a esa persoa, bueno, o mellor, se dis a persoa, mira, esta é unha actitude colonialista, o mellor ti di, vale, sí, pero eu creo que non o escribe dicindo, se eu son europeo, eu son superior e tal. Nese sentido, digo que non é adrede. Hoxe en día, a gran maioría, polo menos aquí, a gran maioría das persoas racistas non se consideran racistas. Pensan que non o son. E non digo que sexan mellores que os de hai 150 anos que che dirían abertamente si son racista e penso que son superior a tal raza ou que sexa. Non digo que sexan mellores por ese motivo. Cando digo que non é adrede, reférome a eso. Se non estás de acordo, vale, interesaríame saber por qué. Pero eu sí que vexo unha diferenza. Sí, unha cousa máis subliminal. Que non entenderá nese sentido, que sí que aí podo estar de acordo. Pero, tamén creo que é por as esferas nas que nos movemos, De verdade que eu creo que hai certos círculos e certa fauna que non nos relacionamos e sobre a que non sabemos que sí que abertamente se declaran como tal, Claro, pero incluso dentro de eso tamén hai cambio, porque probablemente este señor intelectual, viaxado, non sei que, se o trasladamos cara ao noso presente, igual non sería a persoa máis racista da habitación, sabes? Pero bueno, aí é un pouco fantasía, ciencia ficción tamén o admito. Pero, bueno, Ángela, eu acepto a crítica. Eu dixen algo como, digamos, afirmación moi xeral e, vale, sí, creo que ten razón, que é algo que se pode matizar moito e sí. Así que perdón, sí, estou de acordo. Pero tamén é verdade o que di Guillermo, que o mellor porque estou comparando con Porco Home, agora vos vou dizer porque é un marrao, porque estou comparando un Porco Home o mellor como vin o de hoxe, non como benévolo, como non tan grave, porque a verdade, o libro de Porco Home é un libro moi descoñecido. Eu atopeino en circunstancias desconcertantes no repertorio digital do Arquivo Nacional da India. Un libro moi descoñecido e merecidamente, porque Wyman bastante representativo dos ingleses na India nos anos posteriores a gran sublevación dos indios contra os ingleses de 1857. E nos anos posteriores a esta guerra que realmente foi unha ameaza existencial as control británico na India, pois observamos un odio racial pois moi exagerado. É un pouco, sí, creo que sen exagerar moito, é casi como imaginamos dentro de 5 anos un israelí viaxa a Gaza e escribe sobre Gaza. Pode ser unha situación parecida. Bueno. Sí, eu non estou aquí, nin tampouco teño conhecimento. Non é exagerar, non é exagerar sobre as atrocidades que cometeron os ingleses na India no ano 57, pero son completamente comparables con bombardear a hospitais en Gaza e tal, son comparables. E Porco Home di, por exemplo, falando do tema da igualdade, da suposta igualdade das razas, porque tamén naquela época había europeos que decían, non supone que minoría, pero había europeos que decían que a xente de todas as etnias eran iguais e deberían considerarse como tal. Porco Home di que non. Di que xamais poderemos considerar como iguais esta clase de xentes non rexidas por ningunha percepción moral
que non temen ningún castigo divino, para os cales a mentira é lles máis familiar que a verdade. Aquí di algo que seguen dicindo bastantes evangelistas fundamentalistas hoxe en día, que como sen darse conta recoñecer que se non cresen en Dios, pois matarían a xente, roubarían e tal, porque claro, eu só me porto porque hai un castigo divino. E este tipo de exabruptos pois é que con calquera, do mesmo xeito que eu canto como dominicano con calquera pretexto, el con calquera pretexto empeza a soltar estas cousas. E a veces chega e tan exagerado que paradoxalmente chega a ser un pouco gracioso. Como podemos pensar, por exemplo, na exhumación de Franco, aquel home que berraba Franco, Franco, Franco. E como por un lado é un fillo de Putin, pero por outro lado é gracioso. E isto pasa un pouco, quizás coa distancia tamén no tempo, podemos distanciarnos un pouco e reírnos un pouco. Hai, por exemplo, unha pasaxe que me lembra moitísimo un capítulo moi bo de South Park que satiriza con a percepción da xente das persoas en teito. É un capítulo en que as persoas en teito aparecen literalmente como zombies, que, bueno, se non ves o capítulo pode parecer como un xeito de tratar os sen teito como o outro, pero realmente é rirse dos que os ven así. Cando Wyman chega a Agra, vemos a seguinte pasaxe que podemos tratar como o creepypasta malo de hoxe. Vale. Tendo rescatado as nosas maletas dunha dúcia de culís, subimos o vehículo. Esmola, esmola, berra unha horda de duendes pequenos, espidos e cheos de polvo. Alá Islam, empeza unha pobre arpía corcovada, empurrando unha palma engurrado dentro do carro. Pero detrás dela albiscas unha compañía de vagabundos, coxos, cegos e eivados. Listos tamén para sitiar o carro. Intentas, pero hai, sen logralo, xuntar os dous paneis da porta corredoira, os cales, deformados pola intemperie, non pechan. Observando a túa indefensión, a multitude de mendicantes acelera o paso. «Arranca! Arranca!» dice o conductor. «Sí, señor», contesta. «Pero por que non arranca? Por que grito Franco?» É Rocinante quen se nega a moverse, até que, coa axuda dun par de nenos vulgares, incluso dos que axudan, que insultado, un par de nenos vulgares, o carro comeza a avanzar e podes escapar. Así que cando digo que hoxe en día o libro non é moi coñecido, pois merecidamente. Eu até me sinto mal por repetir estas palabras, pero bueno, tamén é o creepypasta malo para hoxe. E para concluir, porque o home di que a maioría da xente xamais disporá do tempo nin dos cartos para facer a viaxe que fixo el. E este libro que caera no olvido volve caer no olvido. Volver a caer no olvido en canto te remate esta sección. Efectivamente era mellor que leras o folleto do líder. É verdade. Pois moi ben, despois desta sección de arqueoloxía literaria de Philip que nos fai cuestionarnos se deberíamos desenterrar todas as cousas que están por desenterrar, pasamos xa á segunda sección e última do programa de hoxe, que saibades que Ángela desapareceu deste noso tigre, probablemente marchou en barco a escribir novos poemas, marchou un pouco de tapadillo para facerse interesante, non por nada. Pero non é porque vos odie, ten asuntos moi importantes que resolver alá polo norte. Mais nada, o seguinte animal máis grande que se mencionou foi o mascato, así que hoxe pecha o programa o Rubén. Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Pois
O primeiro estábamos cos sitares e agora cambiamos de corda. Vamos aos ukeleles. Que sabe desde a historia de Hawái? Joder, vai ser o programa das rafaguitas, vale, pareceme ben, pareceme ben. Pois da historia de Hawái sei que tiñan unha raíña, pode ser, antes do... O sea, que o pacto dos estadounidenses foi cunha raíña, que eran un reino, non? Antes de ser estado estadounidense. Fagamos un resumo. A ver. Había unha vez un pequeno reino insular no Pacífico. O reino de Hawái foi gobernado entre 1810 e 1872 pola dinastía de, atención ao nombre, Kamehameha. No, non pode ser. Kamehameha V, que fixera moito para recuperar a cultura tradicional hawaiana despois de anos de colonialismo, morre sen descendencia. E o reino celebra unhas eleccións para escoller ao novo rei. Hai un cambio de dinastía e chegan ao trono os Kalakaua. Os Kalakaua mantense no poder hasta o 1893, cando terratenentes estadounidenses na illa dan un golpe de estado. Que sea non hubo negociación ca raíña. Proclaman unha república ao estilo estadounidense. E no 1898, aínda non como estado, Hawái perde a independencia e pasa a formar parte da Unión. O Reino Feliz de Hawái, agora estado libre asociado, non pasaba por un bom momento na autoestima nacional. E entón aparece o seu heroe, a superestrela. Hoxe coñecemos a Duke Kahanamoku. Duke Kahanamoku nace en Honolulu, no 1890, 8 anos antes da perda de independencia. E é o maior de 9 irmáns. A súa ohana, os Kahanamoku, pertencían á baixa nobreza do antigo reino de Hawái. Eran descendentes de Alapai Nui. Que vaya nombres. Poste a ti mesmo difícil os temas, cada vez. Vou coller unha cousa complicada de pronunciar. O sucesor espiritual ou a sección de Darío sobre aquela expedición rusa que desapareceu. Que tiña que obrigouse a sí mesmo a dicir 20 nomes en ruso un por un. É artista. O caso, eran descendentes de Alapai Nui, que era un rei de antes da dinastía dos Kamehameha, antes da unión das illas de Hawái nun único reino. Antes de Son Goku. Exacto. Porén, no Hawái republicano non lle servía de moito pedigrí. E o pai de Duke traballaba de policía. O propio protagonista desta historia deixou de ir á escola para colaborar coa economía dunha familia grandísima. Os seus 8 irmáns había que sumar 30 curmáns maternos. Joder. Parecen de Ourense, me cago en tal. Casi. Ourense del Mar. Xa, O seu tempo libre, como o resto de hawaianos, pasaba na praia e, sobre todo, no mar. A Duke gustaballe moito nadar. O 11 de agosto de 1911 apuntouse a un concurso estilo libre no porto de Honolulu. E gañou, pero gañou por moitísimo. Batiu o récord mundial das 100 yardas por 4 segundos, que é unha animalada. Joder. 4 segundos é case media piscina, así que polos... Se nadas a velocidade de Duke, seguro. Pero non só iso, tamén batiu o récord nas 200 yardas. E igualou o das 50 yardas. Carallo. É unha proeza tan grande que a AAU, que é unha axencia do deporte amateur de Estados Unidos, non lle quixo recoñecer o récord. Que iso tiña que estar mal, que debera medir o tempo co reloxo roto, que era imposible. Dicían que o mediran con reloxos despertadores, que non lle iba a recoñecer o récord. Exacto. Pero certo é que Duke desenvolvera unha técnica patada moi poderosa, que incluso despois copioulla Michael Phelps. E aí estaba a clave do seu éxito. De feito, un ano despois, o récord man imposible presentábase as probas para o equipo olímpico de natación
Con 3 meses de entrenamento, entrou sobradísimo. Bueno, minto. Tuvo un problema inesperado. E o problema inesperado foi a auga doce. Oh, non se adaptou ben. Duke Hanamuku estaba habituado a nadar no mar. E ao entrar á piscina, o cambio de densidade notouno tanto que din compañeiras de equipo olímpico que dispós da primeira proba de natación casi afoga do cansancio, En serio? do cambio de densidades da auga. A ver, sí que se comenta, bueno, non sei se é certo ou non, pero teño a sensación de ter escoitado por aí que é como lixeiramente máis fácil nadar en auga salgada porque como que os augas, o sal, o sea, ten unha densidade que te fai estar máis a frote ou algo así. Igual... A ver, é a miña experiencia de rollo de nadar a facer distancia nadando. En agua salada fun con neopreno. Xa, Entón non sabría dicirche, claro. pero sí que te notas como máis lixeiro. Sí. Eu creo que hai o sea, que hai unha razón científica para iso, vaya, que non é un só sensación. E bueno, Eu supoño que é unha cuestión de flotabilidade. Claro, exacto. Ao flotar máis, tes menos corpo fundido, menos resistencia. Exacto. Sí, supoño que foi Supoño o que que será pasou unha a cuestión Duke así. tamén. O caso, tivo un tempo de adaptación e, pois, non lle foi mal de todo. Facendo así un repaso, nas Olimpiadas de Verán de 1912, medalla de ouro nos 100 metros e prata nos relevos. Ui, que cansado estou. No 1920 en Antuerpe, ouro nos 100 metros e ouro nos relevos. En París, 1924, prata nos 100 metros. O bronce, por certo, conseguiu un dos seus irmáns. En serio? Sí. Ostras, chaval. Pero afrouxaron, xa non gañaron o ouro. Que decepción, Duke. Porque en París 1924 irrumpiu o mítico Weissmuller. Ah, en Que serio? depois foi Tarzán. Ostras. E foi o que destronou a Kahanamoku. Pero... E además roubou o récord. Pero hasta ese momento Kahanamoku era o que dominaba a escena. O sea, pero máis dunha década, ademais, un dominio tocho. E ademais, nun Hawái de autoestima baixa por perder a independencia, Duke convertiuse nun herói nacional prácticamente. Os hawaianos de repente tiñan un referente que estaba no mundo e que contaba. E, polo tanto, eles tamén contaban. Que guai. E ben, unha historia Hawái, un tipo no mar. Os que seguides o Tigre sabedes que sempre estou contando a mesma historia. E seguramente estás preguntando cando vai falar do surf. O dos paxaros. No, hai 3 cousas que fala Rubén. Hoxe toca o surf. Vai unha píldora. Ainda que hai evidencia que se practicaba por toda a Polinesia, é en Hawái onde o surf adquire relevancia desde un punto de vista espiritual. Fanse rituais para chamar polas boas ondas, ofrendas para agradecer terse salvado nun revolcón moi duro, e mesmo as táboas usadas respondían a unha xerarquía. As mulleres usaban paipos, que eran as táboas curtiñas nas que o surfista ia deitado, que daqui chamamos paipos ás táboas de bodyboard cando chegaron ás costas de Ferrol. Os homes utilizaban alaias, que eran as táboas máis longas que xa permitían poñerse de pé. E eran similares ás táboas que podemos usar hoxe en día. E a nobreza utilizaba táboas olo, que eran prácticamente canoas. Ostras, había un tema de clase, que guai. Sí, e verás la clase. As táboas de surf mídense en pés, actualmente. Entón, unha táboa normal, que é a que nos ven a cabeza cando pensaban nos surfistas, típicas en punta, andará polos 5 ou 6 pés, máis ou menos. As táboas de iniciación, que son as que vedes nas escolas de surf, as que vedes á venta no Decathlon, que son de goma espuma, andan polos 8 pés. Pois unha táboa olo podía chegar aos 16 pés. Joder, la virgen. Vale. Non hai táboas de surf tan grandes hoxe en día. Claro, pensaba que igual era rollo longboard, pero no, é como o doble de longa. É o doble dun longboard. Sí. Ademais, era madeira maciza. Oh. E non tiñan quillas. É como surfeabas con iso. Básicamente era un tronco.
Ostras, chaval. Con eso non pode facer maniobras, Xa, pero polo tamaño e polo peso son moi estables. xa. Non permiten facer grandes xiros como estuveron a facer o surf actual, digamos, pero si permiten bailar, facer o pino, surfar dúas persoas. Basicamente son unha tarima de baile sobre as ondas. Buah, que guapa esa idea, chaval. E unha vez arriba dela, o surfista cando pode expresarse. De feito, os inicios do longboard vemos moita herencia desto. Vemos o mítico do surfista camiña sobre a táboa, poñerse na punta. Todos estes son trucos que veñen daqui. E Duke Kahanamoku, volvemos ao noso protagonista, se buscamos vídeos do seu surf en internet, expresaba majestade, expresaba hieratismo. Podíamos falar de surf románico. Duke poñíase de pé na táboa e mantiñase estático. Cruzaba os brazos amosando uns bíceps de nadador ou abría as mans do xeito no que normalmente se representan os deuses. E, por suposto, Duke usaba táboa solo. Duke surfaba como os antigos reis, con mesmo orgullo. As súas viaxes polo mundo, ademais de probas de natación, facía exhibicións de surf nas praias que o permitían. E en 1914 enamorou a un país inteiro. Aconteceu en Sydney. Ningún australiano vira antes un surfista. E, por suposto, non había táboas de surf en Australia. E Duke dixo: dádeme un tablón. E cunha táboa de pino, cunha táboa de piñeiro que conseguiu nunha carpintería, traballouna en poucas horas, construiu unha laia. E vi Duke que era boa e foi para a praia. Meteuse no mar, na rompente, o lugar do perigo, e saíu mar afora. E volveu de pé sobre as ondas, os brazos cruzados coa cara de mirade, isto fais así. Logo chamou unha bañista e saíu con ela mar adentro. E volveron os dous de pé sobre as ondas. Ela subida aos ombros del. Bueno, o flex, chaval, o flex absoluto. Mima. É que se buscades fotos de Duke, vedes que o tío estaba como un armario. Ten incluso demasiada musculatura para ser nadador. Bueno, pero porque había eso, había unha mensaxe que transmitir. Non era só nadar moi rápido, había que ser moi guai nadando moi rápido. Cando acabou a exhibición, como a un deus que entregara un don, regaloulle a táboa ao club de natación local, onde aínda hoxe se conserva como unha reliquia. Que dis? Estas exhibicións, repetidas en diversos lugares do mundo, e a lóxica fascinación de ver a unha persoa de pé sobre as ondas, foi o primeiro paso para que o deporte empezase a practicarse de forma global. E por iso considera a Duke o pai do surf moderno. Nesta altura, Duke era un heroe incontestable para Hawái. A popularidade... Caiche Por guai. mal, caiche mal. Fai as cousas demasiado ben. Ninguén pode ser tan perfecto. Xa, Hasta ahora falamos do heroe. Estánolo vendendo Rubén en plan unha cousa apolínea, limpísima. Espero que, o sea, ahora é o segundo arco onde ten que caer un pouco os infernos, non? A ver. O contrario. Hasta ahora falamos do heroe. Ahora imos falar do superheroe. Joder. Cago en Dios. Porque Cago en Duke. Cago en Duke. aconteceu en xuño de 1925 nunha praia de California. Por mor das condicións do mar, un barco que intentaba entrar ao porto volcou. Ían 17 persoas a bordo. Que isto, a verdade, parece moita persoas para un barco de pesca. Sei o que vai pasar e roubaches esta historia della Catedral del Mar. Aí non sei. A que rescata a filla do rei e logo está obrigado a casarse con él. No, porque é California. En California non hai rei en rei, California. Phil, tío. Hai que estar atento, Home, sí, se o equipo de baloncesto son os Sacramento Kings. Ah, ei pío. Pero son de Sacramento. Estamos en California.
A capital de California é Sacramento, Sí. e son os Bueno. Kings. Bueno, vale, pois eu confío en que non robases esta historia de No. la Estás en prometo que no. copyright, estás en copyright. Vale, a ver, cantos eran afundidos? 17? A mí parece moitos para un barco de pesca. A mí pareceme un Pero pouco bueno. engalanada esta historia ahora, Sí. Esas mesmas condicións, a xente que iba fíxeno polas contas que desgloso a continuación. Esas mesmas condicións do mar que fixaron que o barco volcase foron as que permitiron que, casualmente, Duque estivese facendo surf nas inmediacións. Puto amo, por favor. Outra píldora. As tabas de surf, antes de ser un elemento deportivo, foron medios de transporte lixeiros, especialmente diseñados para navegar nas rompentes. E ese día Duke demostrou. Coa súa táboa, saíu da rompente, foi cara ao barco e rescatou o primeiro náufrago. Volveu á terra moi rápido, porque a táboa permitíalle surfar as ondas, Trouxo encima dos ombros, viñen facendo piruetas. deixou en terra e volveu ao barco. E rescatou outros 2, que levou á terra e volveu ao barco. Así, ata que el só rescatou a 8 persoas. E outros 2 surfistas que estaban con el rescataron a 4 máis. 5, desgraciadamente, foron polo mar abaixo e non puderon ser rescatados. Con todo, as autoridades non daban crédito do rescate que acababan de presenciar. O CERF local, en declaracións á prensa, considerou o acto de rescate máis sobrehumano que o mundo vira nunca. E é máis. A partir dese momento, as táboas de surf pasaron a ser elemento indispensable para os equipos de rescate da costa de California e máis alá. En serio? Isto está inventado, isto non pode ser verdad. De feito, o Club de Salvamento Deportivo Sisca de Carballo e outros equipos de salvamento deportivo teñen táboas de surf. Que E é unha dices? proba... Sí. David Hasselhoff tamén. O sea, non son táboas de surf como as que faría surf, pero sí que son unha especie de... O sea, foron evolucionando para convertirse en útiles de rescate. Vaya, pero que Non son para táboas de como madeira deporte. sen motor. Sí. Ostras, é que parece loquísimo, No, pero son prácticos. E de feito, cando empezas a facer surf, e cando xa empezas a ver, a entender por onde vai o mar, daste conta do fácil que é navegar pola Sair pola rompente pola rompente ca táboa. E sobre todo, dispós volver á praia. É totalmente antiintuitivo, O sea, para min estás falando chinés agora mesmo. O sea, No, de feito, cando faz surf, o difícil é que te arrastre a onda. ostras. Sobre todo ao principio. E aparte unha cousa moi simple. A táboa frota máis que a ti, entonces menos resistencia, avanzas máis. Avanzas máis. Sí, no. O sea, a teoría entendo mentras a pronuncias, pero non me estou imaginando para nada, O tipo é como se fose nun velero, para min. Non é unha cousa rarísima, Pero Claro, bueno, tamén as táboas de surf de antes eran muchísimo máis grandes. gordísima, claro. Pero nada, conseguiu sacar a 8 el. Ujú. Bueno, o sea, sen máis. O sea, parece unha fardada. Estou do lado de Philip agora mesmo. O sea, estou do lado de Philip. Tumbou el o barco para poder fardar de que salvara a xente. Mira o que che digo. É que vos mirade. Duke Hanamuku entrou no Hall da Fama da natación. Entrou no Hall da Fama do surf. Fui sheriff de Honolulu. Vete a cagar. Non puedo máis. Non puedo máis. Porque, ao convertirse nunha persoa respetada pola comunidade, pois fui escollido sheriff. Agora vas dizer que tocando o ukelele pois inspirou as primeiras cancións dos Beatles. No, ahora iba a decir que fui masón. ¡Oh! Pero eso polos descontos en táboas de surf, xente. Que é un deporte carísimo. E, ademais, fui actor de Hollywood. Bueno, no, De feito- eso é normal. Bueno, De feito, Entre actor de Hollywood e sheriff de Honolulu, sempre me quedo con sheriff de Honolulu. Que queres que che diga? además aquí ven un pouco a nota, digamos, racista, marca da época. Bueno, evidentemente, Duke
facía papéis de surfista nas pelis de Fiesta en la playa, que é un xénero Sí, foi un pouco popularizou o surf. sí, sí, sí. Pero, como era un tipo racializado, e como estaba como un animal, pois tamén o poñían a facer papeles de indio, de... o sea, sempre que facía falta unha persoa racializada que non fose negra, Xa. pois metíano a él de actor. Sí, é como se vese branco, negro e outros. En outros valía calquera cousa para calquera cousa. Sí. Exactamente. Lembro que nos anos, creo que nos anos 50 ou así, había un xogador de fútbol paraguayo que tivo bastante éxito en España e ademais aparece en bastantes películas así tipo Clint Eastwood ou John Wayne como indio. Joder. Sí, sí, sí. Claro, por ser pois Claro. moreno de pel, pois ala Radiante. tú. Sí, sí. Sí. Pero, bueno, o caso. Abro o debate. A ver. No, o debate é que me cae fatal este tipo. Como de mal nos cae Non hai máis Claro. voltas que darlle. Medallista olímpico. Pioneiro do surf. Sheriff. Que sheriff, tío. O puto Ranger de Texas, tío. Masón. Petado. Actor de Hollywood. Petado. Petado como logro, sabes? Ten un sello coa súa cara. Podes ser máis guai que Duncan Hanamuku. Dame a sensación de que fixo algo máis que ainda nos contaches. Eso xa tedes que investigalo vos. Ai, que cabrito, Dixe sempre Rubén non da puntada. Sei que no, sendo sheriff, sei que tuvo aí un problema legal, pero debo deciros que saiu victorioso. O sea, por aí tampouco Saiu victorioso e chegou ao xulgado montado nunha táboa cos brazos cruzados. Sei que non me jodas. No, en serio. Como deberes do Tigre, poño a buscar fotos de Duncan Hanamuku e incluso buscar vídeos, porque hai vídeos del facendo surf. Bueno, vedes o tamaño das táboas, que son como barcos directamente. Vedes que incluso fan surf en canoas. Admirade a un deus Entre homes. É que é tal cual, un deus entre homes. É que de feito é tal a figura proteica, sabes, porque é que me estaba imaginando como se o surf fose un regalo de Prometeo dado por unha especie de semideus á humanidade ao mesmo tempo, porque creo que é o único exemplo de deporte que de extremadamente local, aínda que, bueno, como comentabas, practicabas na Polinesia, ¿no? Pero como que tiña un matices particular e en realidade o surf que practicaba Duke, supoño que era especificamente como hawaiano, ¿no? É o único exemplo que se me ocurre dun deporte que pasou como de en moi pouco tempo practicarse nun sitio moi pequeno do mundo a, de repente, é un deporte mundial, sabes? En plan, nun período de 100 anos. Aquí tamén é unha historia que a vin así por riba, porque non... Para falar do guai que era Duncan Hanamuku, pois non interesaba. Pero sí que no momento no que Hawái entra a formar parte dos Estados Unidos, igual esta historia casi é máis interesante, non sei por que hai fora. No momento no que Hawái entra a formar parte dos Estados Unidos, hai como unha especie de intento de sustitución racial. No sentido de que entre os propios nativos hawaianos e traballadores de orixe chinesa que mandaban pa ali, pois había moita diversidade. Entón, desde Estados Unidos hai un personaxe en concreto, pois busco o nome e poñémolo no Twitter, que teña a contraseña. Un personaxe en concreto que quería fomentar que Hawái pois fose unha illa máis branca. Entón empezou a promocionar o surf en California como unha maneira de fomentar o turismo de xente branca de California a Hawái e que se sentaran ali. Ostra, chaval. O sea, E tamén este por home eso... chamábase Federico Porcobón. É maquiavélico que flipas iso, Ostra. Sí, claro, é crear... levar turistas como unha forza de ocupación, Sí. prácticamente.
é fomentar unha xentrificación, digamos. Ostra. Paradoxalmente, para o que serviu foi para potenciar unha imaxe nacional Sí. de Hawái e hoxe en día sigue sendo o estado máis racialmente diverso Home, dos claro. Estados Unidos. Que guai. A outra cousa que tiña que apuntada era sobre o tema dos récords. Vi unha película, non recordo como se titulaba, pero bueno, basicamente é unha película sobre os récords que batiu Jesse Owens. Coñeces a Jesse Owens, o atleta este negro que batiu un montón de récords durante toda a súa carreira, pero en particular tivo como o seu momento álxido da súa carreira foron as Olimpiadas de Berlín durante o nazismo. Vi unha película na que lle pasaba algo parecido que narraches ao principio de que lle negaban os récords porque consideraban que medía mal ou que era especialmente gravoso porque era como non era un entorno amateur, senón que literalmente estaban como nunhas probas de atletismo de diferentes probas, bateu o récord dos 100 metros grabado e dixeron que estaba mal medido. E o adestrador de Jesse Owens collouse un cabreo gordísimo, empezou que estaba ben medido, que joder, que por que lle roubades o récord? E o Jesse Owens tranquilísimo, pero bueno, cal é a seguinte proba? Salto de longitude, e bateu o récord no salto de longitude. Que pero fai, isto é uns paquetes. Me da igual, gañamos o que queirades, as chapas tamén vos gano. Imagino o Duke tendo exactamente a mesma reacción, que como, pues non me recoñecen, bueno, tranquilo, onde queres que vaya a nadar? As Olimpiadas. Boas Olimpiadas e lixa modas. Non te agobies, non estou preocupado. Non nadei especialmente ben ese día, sabes? Claro. É que además, imagínalo en plan, vou batir o récord, pero só un pouquiño, para ano que ven rompelo un pouquiño máis, e ganando patrocinadores. Bueno, eso... Dis que Usain Bolt fixo un pouco iso, en varios momentos da carreira, que se deixaba ir ao final para non batilo demais e poder batilo máis veces, o récord. É que creo que... máis récords, ségueme en Patreon. É que creo que das carreiras de Bolt que vin, creo que a única na que vin chegar ao final apurado foi unha na que tropezou ao arrancar e ainda así ganou. Sí, recordía. E bueno, ahora que damos o dato de películas para completar esta sección de poden ser máis guai que Duke Hanamuku. Fai pouco fixeron unha película documental que se chama Waterman. E bueno, na peli sale Kelly Slater. Hostia. Falando del. O narrador é Jason Momoa. Joder. Non podo máis. É que, neste contexto, Jason Momoa é o revés. Jason Momoa quere asociar o seu nome ao de Duke Hanamuku porque é o tío que aínda é máis guai que Jason Momoa, sabes? Claro, mas Jason Momoa é Aquaman, xa. A peli Waterman, supoño que irá por aí. Cabrito, Que ben pensado, chaval. Pois moi ben, soa xa o Tigre de Homes e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo no que comezamos reflexionando sobre novos modos de transporte e agora teño a sensación de que ata que non viaxe en táboa de surf longas distancias non escribirei a novela que verdadeiramente merece o meu ego. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe, tamén a Ángela, aínda que non puido chegar connosco ata o final. Se vos gustou ou non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribiros en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor.